É un placer estar con vos, sempre. Sodes preciosos. Acabamos de volver, estar de novo con vos, porque lembramos a vez que estuvemos hai 3 anos, me parece que foi, ou así, e pasarámoslo moi ben, estuveramos aquí como na casa. E entón hoxe supoño que volverá a ser outro día deses bonitos e fabulosos. Gracias pola benvida que nos fixeste. Levamos recorridos un montón de colegios este ano, polo menos 30 ou 40. Non hai ningún que cante como cantastes vos hai 3 anos, nin agora. Non hai ningún. Tan ben, tan afinadiños, tan ben. Chegou o cuco. Sabedes que se lle di ao cuco pa que cale, pa que se vaya, cando vai? Tá pouco, tá pouco. E sabedes que contesta o cuco? Tá po tú pra ter máis. O cuco, cuco, cuqueiro, cuco, cuco, cucón. O cuco, cuco, cuqueiro, cuco, cuco, cucón. Madrugo de cantareiro, cantareiro e madrugón. Madrugo de cantareiro, cantareiro e madrugón. Que non sei onde de ir, buscalos vais que preciso, buscalos vais presundir, buscalos vais presundir, buscalos vais presundir. Labrado da miña man, fixen coa miña navalla un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Col, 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 caracol, caracolón, os teus cornos ao sol, os teus cornos fon, os teus cornos ao sol, os teus cornos fon. Caracol, col, col, caracol, caracoleiro, caracol, col, col, caracol, caracoleiro, os teus cornos ao sol, si que eres camioneiro, os teus cornos ao sol, si que eres camioneiro. Eu aínda non o din aprendido. Teño unha mala memoria. Leva 40 anos cantando. Mirade, foi a primeira canción que fixen eu. A primeira que lle puxen eu música. E cada vez, un día estábamos os tres, estaba Mini, estaba Manuel María e estaba eu, e dixo Manuel, el estaba dando un recital poético e dixo, e sería ben cantar a do carro. E dixen, pois non teño a letra. E dixo, pero facémola. Sentámonos os tres e non a demos feito. Nin con el diante. É riguroso. Vamos en darlle voltas. Empezamos a dar voltas e será así. E dixo, mira, ti chegado aí, inventa o que queiras. Non, non pode ser, non pode ser de inventar. Pero bueno, como sabedes vos, imos ben. As cousas vanse arredando por onde o meu carro pasa, carreta me va rogando, traime a colleita pra casa. Non cantará xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que as señas da me espanta. Non cantará xa ninguén, por eso meu carro. Amiga che conte xunto ás pradelas da fonte un segredo. Amigo, estarei ben cedo nas soedas do cepelo en segredo. Queres, amiga, declare as coitas do meu penare? Amigo, xa estou ferida coas verbas da tua cantiga en segredo. Queres, amiga, declare as coitas do meu penare? Amigo, xa estou ferida coas verbas da tua cantiga en segredo. Moi ben. Federico Antón, Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, Federico Antón, para La Habana. Federico Antón, Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, Federico Antón, para La Habana. Federico Antón, Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, Federico Antón, para La Habana. Federico Antón, Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, Federico Antón, para La Habana. Un bo amigo noso. Eu tuve a sorte de coñecelo desde pequeno, desde rapaz, porque era amigo da miña familia e entonces sabíamos del. É do mismo lugar de orixe, da Terra Chá, de onde somos os dous tamén. E daquel coñecemento pois quedou unha idea de Manuel pícaro. Non era un Manuel tan serio como nos últimos tempos. <coughs> Eu conocino pois cando aínda facía travesuras. Entre elas pois namorou a Saleta, iba a vela en bicicleta e cruzaba casi toda a Terra Chá en bicicleta para vela, para namorala. Enamorou perdidamente Tiña dela. unha carta na casa co poemiña aumentado. Ese era o Manuel. Un home que estaba sempre disposto a poñer a súa sabiduría facendo versos ou a súa sabiduría que tiña facendo as cousas ao servicio dos demais. Con Manuel podías te sentar a tomar un café, dous, tres catro, cinco, seis, os cafés que quixeses. E el sempre tiña cousas que contar e cousas moi sabias. Era un home tranquilo, un home que sentado á beira del sentías paz, sentíaste ben. Non había violencia por ningún lado, non había nada raro, nada que te molestara, era todo paz, tranquilidade. Como cando miras po mar e está quietiño, igual. Ese era o Manuel, para que quededes con el, de que era deses poucos amigos que un ten na vida, cóntanse cos dedos dunha man, eses amigos que van a ser bos toda a vida. Sobre todo cando as cousas non van ben, cando tes unha enfermidade e cando perdes a alguén que queres moito, alí estaba o Manuel, puntual, sempre. E a vos que poema ou lira vos gusta máis? De Manuel. A min de Manuel hai un que hoxe non cantamos, pero que é o que máis me gusta de todos cantos fixo, que se titula Verbas a un irmao. É un poema que ademais ten a súa historia. El perdeu, cando era novo, perdeu un irmao que se chamaba Ramón María. Todos os irmaos tiñan un segundo nome que era María. Manuel María, Antonio María, Ramón María. Ramón María foi o que morreu, sendo novo. E entonces, a dor que se sinte cando se perde un ser tan querido e ademais na flor da vida, pois é moi fondo. E el escribiu un poema moi sentido que se titula Verbas a un irmao. Pero paréceme xenial un que ten no seu mesmo rei ahora. Que el señor Gato no burato está ao rato, caladiño, pechadiño, así para... Paréceme que ten unha musicalidade preciosa para dicir as maletas. Eso paréceme poesía, canción auténtica. A ventaxa do Manuel é que fixo un libro. Cando non se falaba galego na escola, cando non se nos permitía falar isto que falamos todos, non había libros, e cando empezamos a falar o galego na escola, utilizamos este libriño de Manuel María con poemas tan sencilliños, tan bonitos como o Cantante este, eu son cantor, eh? No, mira, eu ben sei que vos dicídelo coa mellor intención, que nos chamades cantantes porque cantamos, pero efectivamente, nunca. Eu supoño que si é que hai vida ou non sei o que hai despois desta vida, eu sei que Manuel sigue enamorado de Saleta. Estuvo enamorado toda a vida. El vía polos ollos de Saleta. Coleccionaba navallas. É dicir, se ti querías facer un amigo con Manuel María, coleccionaba navallas grandes, pequenas, dunha color, doutra, era igual. Deixou unha colección enorme de navallas. De tal xeito que nós hoxe celebramos, en setembro, cando celebramos a súa morte, porque celebramos a súa morte. O día 8 de setembro facemos a festa da navalla. A festa da navalla con... Cando Manuel era pequeno, prendía na fala. E levárono a unha fonte, alá cerca de por donde é Mini. Levárono a unha fonte para que se soltara a falar. Nunca máis volveu parar de falar. Había que paralo, dicirlle: "Manuel, respírame, é que te pos colorado". A xentes de alí de onde son eu, hai unha capela románica moi antiga, que ten un santo que é o San Alberto, e é avogoso da fala. E alí, cando un rapaz tarda en falar ou prende na fala, levábano. E o Manuel levárono. E a fe que Funcionou, funcionou. Funcionou, pero a tope. Eu había que cantar unha canción tan bonita. Gracias a vos por cantar con nós. Sabes o placer que dá nos tempos que vivimos hoxe ver rapaces que falan o galego tranquilamente e que cantan en galego cancións? Non se ve por moitos sitios, por desgracia. É dicir, que son respetuosos co noso, das cousas que temos. Sábelas. Cantar é unha cousa moi bonita que non debedes perder nunca. Porque as persoas que cantan <coughs> espantan o mal, de algunha maneira apartan as cousas malas de diante. E si cantades, pois curaredes moitas penas que poidades ter. Un bico forte para todos.